camiño agárdote. Son pola, son pedra, son paxaro que desexa verte chegar o destino que o teu corazón marque. Hoxe convírtome en compañeira e en parte do camiño. Ofrezoche a miña man para atopar a túa Ítaca. Sabes que non será doado. As tempestades que nos agardan serán fortes, pero mentre escollas a miña man, sostereiche. Caerás e te erguerás. Verás o camiño de mil cores diferentes, pero ese que ti tomes levará o teu nome e encherás a túa maleta de experiencias que algún día serán lenda. Lévome as voces da lembranza.